Un dos piares da Mancomunidade do Salnés é a formación de persoas desempregadas. Para elo, o organismo comarcal leva a cabo un dos seus proxectos máis importantes, o Plan Integrado de Emprego. A Mancomunidade presentou hoxe a 9ª edición deste proxecto no que se formarán 100 desempregados durante un ano. Nos casi funcionamos como unha mini universidade. Temos 27 cursos de formación específico e 12 talleres. Estamos falando, todo eso se vai a impartir nun período de un ano. Os cursos alternan a formación en traballos tradicionais coa busca de novos nichos de mercado a través das novas tecnoloxías. Podemos ver que hai sectores que son moi innovadores, sector de novas tecnoloxías, a industria 4.0, sector siderúrxico, sector vitivinícola, sector hortícola, distribución alimentaria. Temos tamén sectores máis tradicionales, oficinas de despacho, logística e despois temos autoemprego e emprendemento. O Plan Integrado de Emprego colabora con máis de 600 empresas. Desta forma, os participantes poderán realizar prácticas e adquirir unha formación máis especializada. O obxectivo é conseguir a inserción laboral dos alumnos. Nun plan que está tendo ano tras ano éxito. Incluso este ano que rematou, o ano 2020, nun ano tan complicado, tuvemos un porcentaxe de inserción de 90 de 100 persoas, é dicir, tuvemos 90 inserción no mercado laboral nun ano tan complicado como que estamos atravesando, non? O Plan Integrado de Emprego conta tamén coa colaboración da Xunta de Galicia. Vai encamiñado a incrementar as opcións de ocupabilidade dos colectivos dos desempregados considerados como prioritarios, ao mesmo tempo que pretende darlles apoio, xa que ao longo deste programa os alumnos e as alumnas recibirán información, orientación, asesoramento e formación para o emprego, todas esas accións dirixidas á súa inserción laboral. O obradoiro está adaptado para poder realizarse con todas as medidas de seguridade que a situación require. No caso de que fose necesario, o alumnado tamén poderá seguir coa formación de forma online.